¿Qué tal? ¿Cómo están? Benvidos. Esta mañana celebrouse un pleno extraordinario no concello onde se aprobou a modificación das ordenanzas fiscais de 2015 das que tanto se estivo a falar nos últimos días. O PSOE estivo de acordo coa proposta do PP, iso sí, contando co compromiso de que se acepten as súas alegacións, mentres que o BNG decidiu absterse na votación pro alcalde, hoxe deuse un gran paso. Da sesión extraordinaria celebrada esta mañá polo Pleno Municipal saiu a aprobación da proposta que figuraba como único punto da orde do día. Así deuselle luz verde á modificación das ordenanzas fiscais para 2015 cos votos a favor de PP e PSOE e coa abstención do BNG. Como xa explicou o Goberno local nos últimos días, o plan de medidas fiscais inclúe a baixada de impostos como o IBI, o de construcción ou o de plusvalía por venda de inmobles. Ademais, tamén se recollen varias bonificacións novas para impulsar sectores estratégicos, a economía e o emprego, ademais de outras medidas de orde social. A isto hai que engadir as propostas realizadas polo PSOE e que o grupo de goberno se compromete a incorporar, segundo explicou o concelleiro de Facenda, porque xa pensaran niso. E nos comprometemos, como dixo o alcalde, xa era unha prioridade do goberno que no próximo orzamento haxa un aumento do gasto social, e entendemos que, bueno, era un bon momento tamén para pactalo con grupos de oposición, no sentido de que podamos implementar algún tipo de axuda para as familias que estén en paro, algún tipo de renta social. E que o Grupo Socialista propón nas súas alegacións que para os orzamentos de 2015 haxa unha partida social, unha subvención para aquelas familias con todos os seus membros no paro e que esgotaran calquera tipo de prestación e tamén para as familias monoparentais cuns ingresos que non superen o IPREM. Houbo consenso entre PP e PSOE, aínda que entendido de distintas maneiras. Hai unha gran diferencia entre os dous grupos políticos que hoxe votaron a favor destas ordenanzas. O Partido Popular claramente muda unha postura de votar sistemáticamente en contra de todas e cada unha das propostas que o Partido Socialista estivo a facer todos estes anos como alegacións ás ordenanzas fiscais, e muda claramente porque o 2015 é ano electoral, é dicir, unha mudanza por motivos electorais. Así o entende o voceiro do PSOE. Pola súa parte, Agustín Hernández mostrouse algo máis comedido e felicitouse polo bo entendemento entre as distintas forzas políticas. Hoxe é un bo día para a nosa cidade, puesto que acabamos de demostrar que é posible pois aprobar inicialmente as ordenanzas fiscais que van permitir aforrar aos nosos veciños máis de 5 millóns de euros o vindeiro ano, sin votos en contra, co voto favorable do principal partido da oposición, a abstención do BNG, polo tanto, pois, unha demostración de compromiso e de traballo conxunto polo ben dos nosos veciños. Aínda que o BNG se abstivo, o alcalde considera positivo que non houbera votos en contra da modificación das ordenanzas fiscais. Non se descarta que poida haber algún acordo co Bloque durante as alegacións. Ademais das ordenanzas fiscais, o outro tema do día estivo centrado na valoración dos orzamentos da Xunta para 2015 que foron presentados onte. O alcalde di que está satisfeito coas partidas que se destinan a Santiago, afirma que son unhas contas realistas, mentres que para o PSOE son escasas. Con tempo para analizar os orzamentos anunciados onte pola Xunta para o 2015, o Grupo Socialista Compostelán non considera que as partidas correspondentes a Santiago sexan para estar contentos. O deputado Xosé Sánchez Bugallo acompañou hoxe o voceiro municipal do PSOE, Paco Reyes, nunha comparecencia na que cualificou os investimentos na capital galega como escasos. Son escasos, son insuficientes, son semellantes aos do ano pasado, que era unha auténtica cutrez, e este ano, ano de doble compromiso electoral, pois a verdade é que non son moito millóns. Non hai nada novo e, desde logo, tampouco se garantiza o que está comprometido desde hai anos. O Consorcio de Santiago recibe 2.600.000 euros, mentres que o Estatuto de Capitalidade 2.300.000. Nos investimentos reais aparecen partidas para diferentes proxectos, polo que o alcalde considera que responden ás necesidades da cidade. Uns orzamentos realistas,
que recollen todos e cada un dos investimentos necesarios e, polo tanto, dende o Concello, pois, manifestamos a nosa satisfacción por ese compromiso da Xunta de Galicia coa nosa cidade. Non o ven tan claro no PSOE, que consideran insuficientes as partidas para a estación intermodal con 60.000 euros ou para a variante de Aradas con 600.000. No extremo contrario, Agustín Hernández fai fincapé en que os orzamentos da Xunta si son beneficiosos para varias actuacións. As cifras reflicten os proxectos necesarios, urxentes e comprometidos na nosa cidade. Gustaríame salientar especialmente a inclusión no ano 2015 do Centro de Acollida de Peregrinos na Rúa Carretas, 1,5 millóns de euros. Tamén as diferentes partidas para proxectos en marcha na nosa cidade, como é o transporte metropolitano. En canto ao albergue de peregrinos na Rúa Carretas, o Grupo Socialista mostrouse un pouco contrariado porque ao seu parecer era máis necesaria unha residencia da terceira idade. Máis cousas dende o BNG exixen que se volvan activar os consellos sectoriais de participación cidadá, din os nacionalistas, que estes órganos desapareceron prácticamente dende a chegada do PP a Raxoi. O Concello de Santiago conta dende o ano 1999 cun regulamento de participación cidadá. Estes órganos, cunhas regras específicas adaptadas ás súas características, ocúpanse de distintos aspectos da nosa sociedade, como medio ambiente, turismo, cultura ou mocidade. O Bloque Nacionalista Galego acusa o PP de deixar morrer esta ferramenta que pode ser unha peza clave para a correcta resolución de múltiples problemas municipais. Os nacionalistas afirman que dende a chegada dos populares a Raxoi, o único consello que se constituiu foi o de Relacións Veciñais. Constituíuse o de Relacións Veciñais, que se reuniu en varias ocasións, e mesmo se elixiron os novos representantes, aínda que despois desa elección non houbo máis reunións que a de constitución cos novos membros, que tivo lugar en marzo deste ano. Desde entón, e pasaron máis de 6 meses, cadencia máxima prevista, non houbo convocatorias. O Bloque tampouco está de acordo ca fusión de varios destes consellos que, segundo eles, a pesares da unificación, o novo órgano segue inactivo. É dicir, disolveronse os consellos de servizos sociais, de persoas maiores, de migracións e de muller, e conformouse un único consello de familia, benestar social e igualdade. Sendo concelleira María Castelao, foi convocado para a súa constitución. Non se volveu reunir desde entón. O Bloque Nacionalista Galego levará esta iniciativa ao vindeiro pleno para que se activen estes órganos de participación. Tamén esta mañá foi presentado un congreso que se vai celebrar do 24 ao 26 de setembro do ano que vén, do 2015. Trátase do 18º Congreso Nacional de Psiquiatría. Vanse dar cita en Santiago profesionais que non queren perder o contacto coa xente da rúa. No 2007, Compostela xa acolleu o Congreso Nacional de Psiquiatría e reuniu na cidade a máis de 2.400 especialistas. 8 anos despois, os organizadores agardan repetir o éxito e entre o 24 e o 26 de setembro de 2015 superar todos os récords acadados ata agora. Con case un ano por diante, un dos obxectivos desta 18ª edición é abrir o Congreso á xente da rúa. Para dentro del Congreso, sino para el público en general, una serie de conferencias de lo que es la salud mental dentro de lo que es la sociedad en general. Puede ser la patología adolescente, puede ser la depresión, puede ser el disconfort en las situaciones económicas en que estamos, puede ser la violencia en el marco social en el que nos estamos moviendo. O Congreso Nacional de Psiquiatría 2015 tamén quere dignificar a figura dos doentes a través da súa arte. Es decir, la pintura o la expresión creativa que tienen los enfermos mentales se suele exhibir en los congresos nacionales. En este caso, nos gustaría que fuera una exposición abierta a la sociedad, es decir, que fuera una sala fuera del congreso. Es decir, que toda la sociedad pudiera tener acceso al conocimiento de la creatividad y el arte del enfermo mental. Serían dos cosas importantes. A 18ª edición do Congreso Nacional de Psiquiatría contará con debates, simposios, talleres ou presentación de libros. Todo para mellorar a calidade de vida e abolir o estigma dos enfermos mentais. Damos xa paso ás nosas suxestións para o seu tempo de lecer. Velaí teñen a nosa axenda cultural.
Momento para coñecer se os próximos días van seguir tan calurosos. Unha información que, como sempre, nos achega Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Galicia continuará mañá baixo dominio das altas presións que se situarán o norte da Península Ibérica. Os ceos estarán en xeral pouco anubrados ou despexados con bancos de néboa matinais e entrada de nubes altas á noite. As temperaturas mínimas descenderán lixeramente, mentres que as máximas non terán cambios significativos. Os ventos soprarán frouxos de dirección variable. O xoves continuará a influencia das altas presións, pero unha fronte pouco activa rozará a nosa comunidade, propiciando un aumento das nubes que provocarán descensos das temperaturas máximas. A pesar disto, continuaremos registrando valores elevados para esta época do ano. O vento soprará frouxo de dirección variable. As altas presións tenderán a debilitarse lixeramente no venres, así teremos o ceo parcialmente anubrado con nubes de tipo medio-alto que serán máis compactas na metade norte. As temperaturas non terán cambios moi significativos, polo que continuaremos con valores altos para a época do ano e sensación de bochorno pola tarde. Os ventos estarán en calma. Mañá en Santiago seguiremos con ceos despexados e temperaturas altas para esta época, chegando ás máximas aos 27 graos. Os ventos soprarán do nordés pola mañá e permanecerán en calma o resto da xornada. Para os xoves agárdanse ceos anubrados durante toda a xornada. As temperaturas máximas descenderán lixeramente, mentres que as mínimas non sufrirán cambios. Os ventos soprarán de dirección variable. No venres aparecerán ceos con nubes e claros. As temperaturas oscilarán entre os 16 graus de mínima e os 24 de máxima. Os ventos soprarán do norte e do nordés pola noite. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Rematamos aquí por hoxe con o noso espazo de novas, aínda que o queremos facer dunha maneira especial, porque nos imos a chegar ao emprendemento feminino. Hoxe coñecemos o funcionamento dunha empresa compostelá BioVía, que se adica a biotecnoloxía. Despois voltamos co preguntoiro para conversar nesta ocasión co director da carreira pedestre que se vai celebrar o próximo domingo. Voltamos de contado. Graciñas por atendernos. A nosa historia é unha historia de mulleres. De mulleres que apostaron por ver crecer a Galicia. De mulleres que souberon adiantarse ao seu tempo. E nos ensinaron dende pequenos o valor da nosa cultura. Todas elas construíron a Galicia doxe. E agora nós levámolas como referente para triunfar no mundo. Porque as mulleres somos un piar fundamental de Galicia. As mulleres sumamos talento e abrimos camiños polo apoio ao emprendemento feminino de Galicia, Xunta de Galicia, Fondo Social Europeo. É un habitual do ecosistema galego que atopamos en zonas húmidas como pedras, tellados ou troncos de árbores, pero por incrible que pareza, o musgo pode ter tamén unha utilidade social. Sábeo moi ben Ana Rei, xerente de BioVía Consultor Ambiental, unha empresa nacida ao Aveiro da Universidade de Santiago que utiliza o musgo para medir a contaminación atmosférica. O musgo é un organismo que é moi sencillo, entonces no tiene sistema radicular, entonces no coge sus nutrientes del suelo. Se puede decir que vive del aire. Realmente lo que estamos a través de la biotecnología es sintetizando material vegetal, que es el musgo, para luego utilizar como si fuese un difusor pasivo para captar la contaminación atmosférica. BioVía naceu no ano 2009 en plena crise económica.
Hoxe en día dalles traballo a 4 mulleres que son quen de deseñar ferramentas innovadoras para medir a calidade do noso aire, os nosos ríos e os nosos mares. Unha desas ferramentas é unha especie de niño de forma esférica que capta con total precisión o nivel de contaminación da atmosfera. Para medir la contaminación por metales pesados, lo que se utilizan son, lo que está en legislación ahora mismo, son unos captadores de partículas de alto volumen, que es un filtro que pasa aire, recogen el filtro lo que ha pasado durante 24 horas y analizan lo que hay en el filtro. Claro, en una ciudad o en un entorno industrial hay una o dos estaciones, porque son equipos muy caros que necesitan una instalación eléctrica. Pero claro, nosotros, en cambio, con los trasplantes de musgo, podemos poner en ese entorno industrial el número que queramos, pues no necesitamos instalación eléctrica, ni se puede poner ni ningún tipo de dispositivo, simplemente con una farola y nuestro trasplante de musgo, pues lo podemos poner. Entonces, claro, puedes poner hasta 50, 60 puntos que determine todo el área de influencia de esa industria. No mundo son moitos os grupos de investigación que utilizan o musgo para medir a contaminación, pero a nivel empresarial, Biovía pode presumir de ser pioneira en España. A nivel empresarial somos los únicos que estamos, pues eso, introducir en el mercado esta herramienta que a nivel de investigación sí que se utiliza mucho y que realmente pues tiene un montón de beneficios frente a la metodología tradicional, pues estamos intentando pues abrir mercado e introducirlo en el mercado. Pioneros en todos los sentidos, estamos ahí en la punta de la flecha con la biotecnología abriendo camino. Traballo, ilusión e ter fe nun proxecto que poida ser rendible. Son as armas das que debe botar man calquera emprendedor. E xunto a iso, algo que non é menor, non lle ter medo ao fracaso. Yo si tiene un proxecto en el que cree e realmente tiene un modelo en el negocio e ve que tiene salida, yo sí que les aconsejaría que se introdujese, que empezase con este mundo, que es muy bonito, la verdad. Lo que sí, eso, tener siempre los pies sobre el suelo de lo que estás haciendo y que realmente sea un negocio que pueda ser rentable, porque muchas veces, pues hoy en día, debido a la crisis, mucha gente emprende muy, pues poniendo todos sus recursos y luego hay proyectos que realmente no van a tener una rentabilidad. Si fracasas, vuelves a empezar otra vez con todo el aprendizaje, con toda la mochila de cosas nuevas que has aprendido por el camino. Biovía é un bo exemplo de que tamén na biotecnoloxía en Galicia pode ser exemplo de vanguarda.